Banco de Terras de Galiza. Coa terra abandonada todos perdemos. O Banco de Terras pretende poñer a producir a superficie agraria útil abandonada, que coarta o crecemento das explotacións lindeiras e limita a viabilidade dun sector estratéxico para este país, o sector agrogandeiro. Este país ten terra, ten ideas, ten capacidades, ten emprendedores e ten grandes posibilidades de futuro. Conxugar esas enerxías en torno á produción agraria é o que move a Consellería do Medio Rural a elaborar a Lei de Conservación da Superficie Agraria Útil, a Lei do Banco de Terras. Non podemos deixar que continúe o abandono agrario. Temos que reforzar os medios de produción de riqueza da xente do agro. Temos que poñer en marcha instrumentos que optimicen as potencialidades económicas das explotacións. Para conseguir unha tendencia positiva do agro galego, queremos valorizar os nosos recursos. Mais extensificación é sinónimo de saúde e de calidade dos alimentos. Para os nosos maiores, para nós, pros que veñen detrás. Buscamos converter este gran capital territorial nun instrumento que axude a crear riqueza no país, a motivar a novos emprendedores, a crear novas ilusións, a mellorar a tecnificación agraria, a enxergar proxectos de vanguarda e a fortalar os que xa existen. Para iso creamos o Banco de Terras de Galiza, para recuperar predios productivos, para mobilizar o capital territorial con viabilidade, confianza e futuro. O Bantegal é o instrumento que xestiona a cesión dos predios e formaliza os contratos en réxime de arrendamento. Este órgano de xestión percibe o importe do arrendamento por parte do cesionario e reembolsalle a contía correspondente ao propietario. O titular da finca poderá solicitar o rescate da cesión se decide proseguir co mantemento da vocación produtiva das súas terras. Un banco onde calquera persoa pode inscribir a súa finca para permitir que sexa arrendada. Un banco onde o agricultor pode acudir en busca de terras en alugueiro para ampliar a súa base territorial. Coa garantía dun banco público, con todas as garantías.